Wasn't it gonna be fun and wasn't it gonna be new? Existen varios tipos de héroes, los que parecen inmortales, que vemos en las pantallas de cine, los de ficción, los de los cómics, y después existen otros héroes cotidianos que ponen en práctica todos los días eso de hacer de un mundo mejor. Son esos héroes cotidianos los que de un año para otro, y ya van 8, deciden qué otro héroe cotidiano merece ser reconocido. Esa es la base de los premios Boas Prácticas Cidadás. Iago González es el presidente de la asociación Proxecto Máscaras que organiza estos premios. Iago, ¿qué tal? Muy buenos días. Buenos días. Estos sí que son premios, Iago, con mayúsculas, porque ¿qué hay mejor que premiar el buen hacer, no? Sí, no, realmente son premios pequenos, que é unha cousa así que ademais quedou cun formato moi familiar por culpa do COVID, non, da pandemia, pero que despois o adoptamos porque nos pareceu máis adecuado, pero dentro desa pequenez, desa humildade, eu creo que sí, todos os anos nos atopamos con historias moi grandes en todos os ámbitos, non? Nos a Marte somos tamén parte das persoas sorprendidas porque obviamente é imposible coñecer a toda a xente que se vai nomeando entre elas, non? Eu creo, Iago, que na humildade está a grandeza. Contanos como nace isto, como xurde facer estes premios. Pois, mira, eu creo que nesta vida todo deberá nacer en primeira persoa. Estes premios naceron en primeira persoa, non? O sea, houve unha primeira edición que sí é certo que nos eliximos, porque obviamente ainda non nacera, non, esta fórmula de dar paso aos seguintes. Nos o que sentimos pois foi a necesidade ou a querencia por agradecer a unha serie de persoas, que foron 6 persoas, que axudaran a cousas que nese momento estaba facendo a asociación. Nese momento non lle fixemos nada, pero xa quedáramos un pouco aí ca idea así un pouco lixeira de dicir, bueno, pois o ano que ven a ver como perpetuamos isto, porque ten que existir un xeito de buscar máis persoas que merezan ese reconhecimento, non? Así foi, o sea, que cando de repente pasou case un ano, pois avisamos a xente que nos premiáramos e dixemos que este ano sodes vos que tedes que premiar. Foi un pouco por casualidade, pero bueno, pero dicir o punto de partida era ser nós mesmos agradecedoras de algo que fixeran por nós, non? Entón parecíanos o xeito lógico de continuar. Que recoñecen estes premios? Que ámbitos se premian? Eso é o máis chulo dos premios. Houbo un ano que creo que foi o da pandemia, non? O tempo pasa tan rápido que queda todo moi difuso, non? Que alguén das persoas, algunhas persoas que subiu a recoller ou a premiar, salientou que o máis bonito destes premios é que de repente nun escenario está un comunista, pero tamén está un crego, non? O sea, que dicir, entón, realmente o ámbito dos premios é moi amplo. Nós somos entidade cultural, hai espazo para a cultura dentro dos premios, pasou xente como Rafael Lema, como Chisco Fernández Naval. Logo, obviamente, hai unha pata moi grande do espazo social, porque son os que máis contacto teñen entre eles onde xurden estes aspectos de querer agradecer. Quenes son os premiados este ano? Pois este ano temos a Ricardo Santos, a Sonia González, a Fran Quiroga, Rosalía López, a Ángel López e a Guillermo Fernández Avanza, máis coñecido en Coruña como Mitos. Digo os nomes así de carreira porque, bueno, primeiro porque os premios son a título persoal, non? É unha cousa que sempre dicimos. Logo é inevitable que cada quen asocie ese reconhecemento que se lle fai coa súa labor dentro do ámbito que foi premiado, non? O sea, sexa cultural, social ou do tipo que sexa. Ricardo, por exemplo, pois, bueno, pois está aí de toda a vida por Down Coruña. Rosalía López, pues, bueno, agora é concelleira do PP, pero está aí porque leva toda a vida dende o activismo, dende Grumico e outro tipo de entidades. Ángel López é de Enki, Mito, pues, bueno, pues
mito a nivel do traballo con persoas migrantes en Coruña é extremadamente coñecido. Fran e Sonia son dos perfis máis descoñecidos porque están nun segundo plano, pero Sonia agora está de representa do Colexio de Traballo Social e Fran Quiroga dende unha perspectiva da cultura moi social tamén, con moito percorrido por detrás. Entón, son persoas, a min gustame nomealos como persoas, non ir tanto ao concepto de entidades, porque ao final é ese esforzo persoal o que axudou a que esas entidades foran para diante tamén, non? Bueno, aínda que os galardoados son os protagonistas, mañán celébrase esa entrega de premios, esa gala no Salón de Actos da 11. Eu teño que dicir, Iago, que non podías ter mellor compañeira para presentar esta gala, non? Absolutamente, porque a presenza de Noela fixo revalorizarse o acto, pero de un xeito absolutamente brutal. Ademais, é genial, porque o primeiro ano realmente estaba aterrada, non? Porque eu recoñezo que son unha persoa complicada para ter próxima neste tipo de cousas, porque nunca sei nin por onde vou sair. Pero xa o segundo ano se estaba máis relaxada. Eu creo que bueno, o sea, cualquiera día plantexamos a posibilidade de facer un espectáculo de monologuistas, non? Algo polo estilo. Bueno, pois sí. Para todos os que queiran asistir, non hai que facer nada, simplemente acudir mañán un poquinho antes das 7 da tarde a ese Salón de Actos da 11. Exactamente, non hai que facer nada máis. Estaremos por ali, cada quen colle sitio, a ver que nos contan. Pois, Iago, noraboa por estos premios tan importantes, aínda que sexan pequeniños o galardón ou o que sexa, pero que son grandes polo espírito que representan, e moitísimas grazas por atendernos. Grazas a vos e tamén polo vos apoio.